Ola, benvidas un día máis a un novo episodio deste Canto Conto. Levábamos xa tempo sin vernos e hoxe temos, atención, o episodio máis multitudinario ata o momento, porque aquí estamos cinco personitas. E vai ser un episodio tamén distinto porque xa levaba eu tempo sin falar de fútbol. Entón, hoxe imos falar de fútbol con quen? Con quen? A ver, podedes falar, ahora sí, ca T3. Un aplauso, T3. Ué! Vale, a xente dirá, que terminal é isto? Vamos explicar ahora que é eso da T3. Ten que ver con fútbol. Estamos aquí cinco maravillosas personas. Así que dentro, cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Ola, moi boas. Vou ir presentando aquí as personitas que están sentadas nesta mesa. Sara Souto. Hola, buenas tardes. Hola, que tal? Sara García, no teu segundo apellido, non sei pronunciar, ¿verdad? Argibay. Hola, ¿qué tal? Sara Gallego. Hola, ¿qué tal? E Alba, ti como eres? Alba, que? Alba Mosquera, Mais coñecida como? señorita Lexus. Claro, a xente a priori que igual pois escoitou o podcast pois para ver como falaba eu que sei con Sofía Espiñeira, por exemplo, dirán, pero que me trae MJ aquí? Non, pois traio cinco persoas que cada unha delas en individual daba para un podcast. Porque vamos presentarnos así un pouco, pero tampouco vamos dicir a nosa vida, obra e milagros, pero un pouco porque teñades noción de con quen estamos falando. Pois no caso de Sara Souto, ti andiveches moi metida no mundo audiovisual. Correcto. De feito, ti coñeces a unha persona que eu entrevistei neste podcast. Andrés. Sí. Andrés Seijo, ves, estamos todos conectados. E tamén estiveches no mundo artístico aí facendo produción. Bueno, sí, de producción hice menos, hice más dirección, pero estuve ahí un poquito entre los dos mundos. Bueno, entón chegamos á conclusión de que, ves, aquí gente importante, xente non vos trae a calquera. Temos a Sara, a partir de ahora vou chamar a Sara, a ti como, bueno, vou seguir chamando Sara Souto por non chamarlle, atención, Sara Presidenta, pero vai ser a primeira e última vez que te chame Sara Presidenta. A Sara García Argibay, vou na chamar Sara Adestradora. Moi ben. Alegrome dese término. Porque ti, que? Eu, estou estudiando ahora o UFA para ser adestradora, pero son chamada a maioría das veces monitora. Bueno, pero ti eres adestradora, sí, con todas as letras. Bueno. E actualmente, bueno, eso dixo eu, e actualmente adestras? Actualmente acabame de ascender ao primer equipo de Noia femenino, que competiremos o ano que ven en segunda división galega. Nada máis e nada menos. Aquí estamos esperando fialmente a que, bueno, daqui a uns aniños, pois, bueno, xa, cando sexas adestradora do Depor, xa tal. Xa vos enchufo. E vamos con Sara Gallego, que, home, aquí eu sei que moita xente que escoita este podcast ten que saber quen é Sara Gallego. Se non sabedes, poñedevos as pilas. Bueno, non sei. Hola, ¿qué tal? Encantada. Faime gracia que Sara García diga que non é adestradora cando vai aos partidos do Depor con libreta e boli para tomar notas das tamén tácticas. Debemos aclarar que a libreta dura os 5 primeiros minutos do partido. En canto se marca o primeiro gol, a libreta voa polos aires. Correcto. E xa non hai libreta. Ela pon ENAR, profundidade defensiva igual a ENAR, e xa está, todas as notas E tomadas. xa está. Porque a emoción pode máis que a teoría. Pero, Preséntate bueno, ti. Nada, eu son xornalista, levo os últimos 7 anos cubrindo o Depor, e o Depor a banca, evidentemente, e son tamén adestradora en proceso, non moitos primeiros pasos, pouco máis, moi friki. É unha das mellores escritoras que coñezo. Bueno, cando publico o primeiro libro, dedicareche un apartado no prólogo. Esa! Pois, jova, Sara Gallego, se alguén non aterriza, entre outras cousas é unha das persoas pois que a mí máis me mola ler e escoitar falar de deporte feminino en xeral. Bueno, de deporte en xeral e de feminino en xeral. No, a ver, bueno, que pena
Xa que o se podcast celou. non sexa grabado, só lo digo eso. Xa se celou Sara Sara García. está, o sea, acabo de dicir a Sara que vai ser a próxima adestradora do Depor, pero non lle foi suficiente mostra de cariño. Cando escriba sobre ti, verás. E agora vamos con Alba, que é máis coñecida como señorita Lexus. E claro, eu Sí. para Alba pasa así como persona discreta, tal, porque ti Lo soy. eres abogada, non? Ou... Gracias, no, pero Bueno, estudié algo, Algo de relacionado eso. con eso sí. Algo de eso. O sea, profesionalmente nada que ver con el fútbol, solo como hobby, como afición, pero sí. Un intento de creadora de contenido, podemos decir. É que Alba é o fútbol como hobby, pero eu, sen dúbida, sin, o sea, mañá toca o Euromillón. Teño un equipo que dirixir e eu collo e digo, Alba, directora deportiva, sin dudalo ni medio segundo. Yo extraería todas las estrellas. Eu teño clarísimo, Tema económico ya, bueno, Xa tal. pero sí. Eso, como hobby, pero bueno, un hobby bonito. E ti, bueno, ti estás en Twitter e tamén estás en YouTube, faz vídeos normalmente, Sí. comentas sobre todo alrededor do mundo do Barça, Correcto. pero tamén de máis cousas, tamén falas do Depor porque, home, formas parte da T3. Totalmente. Sí, en general Barça, pero también contenido del Depor, de la Liga, bueno, todo centrado en fútbol femenino, pero más a nivel nacional. Eu debo dicir, para o público, para que sepa un pouco, é dicir, a min xa sabedes, porque dixeno 20.000 veces que me gusta o fútbol e que forma parte importante de min, e eu pensaba que eu era unha persona que sabía algo de fútbol ata que coñecín a estas personitas que están hoxe comigo, que elas saben infinitamente máis que a min, sobre todo cando estás vendo un partido, eu solto comentarios do tipo, que fai Raquel aí de dianteira? E de repente ven Sara e fai aclaracións así técnicas, eu, vale, todo ben, pero vamos ao que vamos, que Mola que digas Sara, porque sabes, pode ser calquera das Mérito tres. repartido. No, pero repartimos o neste mérito. caso sí pode ser calqueira das tres e Alba incluída, sabes? O sea, porque sucede, non? Entón imos falar de que é isto da T3, non? Porque parece unha historia bonita. Vamos a intentar contala así de xeito un pouco resumido, pero vou arrancar, non, facendo así un fío, non, deixo-vos un fío do que tirar, que é aquí MJ, como siareira sobre todo do Depor, aparece o Depor feminino, renamórome outra vez disto, e unha das cousas que eu quería era ir a Abegondo. Entón comecei a ir a Abegondo, pero iba solísima, e que non tiña con quen ir. E ata que un día, claro, cando van sempre as mesmas persoas, empezámonos a coñecer ainda que sexa de vista. Vale, como continúa esta historia? Quen quere seguir? A ver, estivémoslo pensando e creo que non nos acordamos ningunha de como xurde isto. Refresco vos a cabeza. Pero eu, o sea, por lo menos no meu caso, eu coñecía a Alba de outras cousas e de intervir en algúns proxectos que eu tiña no programa e tal. Coñecín a Sara García cando o Depor xogou en Logroño, que lle pedín que fose enviada especial da radio desde ali, e fixo moi ben. Como que vocalizo. Teño que dicilo. E Sara Souto non sei en que momento apareceu, porque o seguinte que recordo é facernos unha foto as tres Saras pola gracia do nome o día do Granada, no? Se non me equivoco. E a partir de aí, España gana o Mundial con 3 ex do Depor e con Teresa Velleira, embaixadora de honor, a cal yo dixemos directamente a cara. Teresa, Sobre todo un por- saúdo que sei que nos estás escoitando. Correcto. Sobre todo por Teresa Velleira. Sobre todo por Teresa Velleira. Número 3, Teresa, para quen non siga fútbol, Claro. que sei que hai xente que non siga fútbol, pero que nos vai escoitar, Teresa, número 3, Teresa Velleira de Pontevedra. De Pollo, Pontevedra. Número 3, 3 ex do Depor en ese Mundial que gana España con Atenea e con Misa tamén, e a partir de aí creamos como un grupo de Twitter, as tres Saras e Alba, me parece, e a partir de aí pásase a WhatsApp. Eu non estaba, si, No, estaba, tú non é que estabas. pena que No. non haxa vídeo, só vos digo iso. Tú non estabas, e a partir de aí se crea un WhatsApp donde empeza a aparecer xente e aquí estamos. Eu lembro que, claro, eu con quen empecé a ter contacto foi
con Sara Souto, porque Sara Souto é o buzón de reclamacións. ou o muro de lamentacións, o sea, é dicir, a xente que vai só a Abegondo e non ten amigos, claro, como non sei, visualízante e de repente comentan contigo como se foras amiga de toda a vida. Eu era unha desas de hola, que tal? Soy la chica de las poesías e como viches o partido do outro día. Entón, sí que é verdade, isto que en Abegondo unha vez nos cadramos no pasillo así e dixo, jo, por que non ves canda nós? Ao final eu estaba sola. Empecé a sentarme pola vosa zona e, como agradecín, porque Bueno, pola nosa falar zona sola... non existe a nosa zona, o sea, existía a zona de Sara Souto, a cal todos nos arrimamos, porque eu tamén, cando empecé a ir, tamén iba sola e sentábame na outra esquina, eu sola, hasta que nos reubicamos todos en zona Sara Souto. Por puntualizar, é que isto comeza así, bueno, no caso de Sara Gallego, joder, vais como estou, Sara Gallego. No caso de Sara Gallego, ti, vale, ibas como aficionada, pero tamén era unha parcela en parte moi profesional. Eu sempre iba acreditada, pero sempre me sentaba cos aficionados. Escondía a acreditación sacando e los ya secretos. Está. Pero sí, o sea... Pero ao final éramos xentes só a cada unha do seu pai e da súa nai, sobre todo dos seus puntos cardinais, porque Sara adestradora ven dende Ribeira e eu dende Arzúa. E vos ao final sodes do perímetro da Coruña, queiras que non, entón xente só que acabamos xuntándonos. Sí, yo creo que al final es un poco lo bonito de este grupo y en general de lo que se crea en Abegondo, ¿no? Que es gente que va allí por la afición, por el equipo y por verlas jugar, y al final te acabas encontrando a gente impresionante que comparte lo mismo que tú y que puedes vivirlo con esas personas. É que a min, por exemplo, unha das cousas que eu lle dicía a xente cando falábamos así de tema fútbol e tal, eu dicía, é que de verdade che digo que para min Abegondo é un rollo completamente distinto que ir a Riazor. Non vou facer comparacións nin entrar en movidas, pero para min eu sentíame máis... Casa. Non sei, máis casa, máis cómoda, máis outro rollo, outro clima. Vale que tamén así a ver a elas e sentía unha conexión distinta, pero entre o público e así... vamos comentar en que consiste realmente esta teoría, porque si, o 3, vale, coincidimos, e de que vai isto? Porque a xente hai algo que necesita saber para entender esta teoría, e é que o Dépor a Banca na tempada 19-20 ascende a primeira. Ascende a primeira. Era como, que ben, pero de repente fixo un ano espectacular. Sí. Ao ano seguinte as cousas foron peor e descendeu. E dixemos, bueno, a ver se ascendemos ao seguinte, pero non foi tan fácil. Un ano, 2 anos, e chega o terceiro ano, e chega a teoría do 3. Como nace isto? Eu creo que Alba, como culé, en este caso, como parte culé, debería ser a que explicase este punto. Alba ten moito que ver aquí tamén. Antes lo hablamos. Yo creo que el principio, propiamente, lo de la teoría del 3... tenía la referencia en el Barça en el sentido de que la teoría del 2 del Barça surge de cosas absurdas, pero por la necesidad de aferrarte a algo para creer que en ese caso que ese año se iba a ganar la segunda Champions. Y eso, te aferrabas a resultados, a dorsales, a minutos de los que se marcaban goles, cosas que no tenía mucho sentido, pero bueno, oye, pues esa ilusión y el creer. Y con la teoría del 3 del Dépor yo creo que fue un poco así. Entre Ter Abelleira con el 3 del Dépor ganando el Mundial, tercera temporada en segunda, el haberte quedado muy cerca de ascender los otros años, dices, bueno, pues este tercer año se va a dar. Y empiezas a ver 3 en todos los lados, resultados, minutos, goles anotados, yo qué sé, cualquier cosa, y era como un poco, venga, creemos en esto. Creo que también se le hizo creer a las jugadoras que se fueron enterando sobre la marcha de la teoría del 3 y se dio, ¿no? Y al final te queda falaremos eso. de eso ahora, o sea, profundizaremos neso ahora, pero... A T3 é un acto de fe. Efectivamente. Porque o sentimos no corazón. Mira, a T3 é un acto de fe, de compañeirismo, de, sabes, como, que ven unha ilusión como unha meta común, como podería ser tamén unha secta e unha estafa piramidal. Podría ser, pero eu creo que é un acto de fe porque ao final, tomando un pouco esa excusa de ver 3 en todas partes, fomos convencendo cada vez máis de que podía ser un ano de ascender, ¿no? Que ao mellor sen a T3 hubiéramos ascendido absolutamente igual. Non me cabe ninguna duda. Bueno, a min sí que me cabe. Sí, porque tamén vamos tocar eso despois. É que eu creo, sinceramente, obviamente, non quito ningún mérito a xogadoras.
Houbo unha que na celebración, non vou a dar o nome, pero houbo unha que vivo a dicirme vos tamén sodes parte disto, gracias a vos estamos ascendidos. Pero é que eu creo... Na celebración de que? Na celebración do ascenso. Pensaba do que Depor era a aí no banca. medio dun gole. Cando pasou eso? Na celebración do ascenso, unha xogadora díxome que tamén éramos parte disto e que tamén levábanos a firma. A ver, é que eu siempre creo- nestos corazones. Esa xogadora que saberá quen é, eu non o sei, preguntaricho despois. Ni eu tampouco, tamén che vou preguntar. Querémoste, a ti tamén, non sabemos quen é. pode Bueno, ser pero queremos calquera. a todas, así Querémola, que... querémola. Queremos a todas, así que... Sí, queremos a todas. Pois eu creo que para que suceda algo, primeiro tens que confiar en que vai a suceder. E nós creo que puxemos unha amiguiña en que se creera un pouco máis e ao final, pois, un poquinho de mérito. Entraremos agora nesa amiguiña, pero digamos que empezou isto máis ou menos cando empezamos realmente a xuntarnos así, a facer grupo piña, porque si empezastes vos, pero xa cando Eu creo que toda a temporada esta, porque foi Sí. despois do Mundial, cando empezamos... recordámoslo ahora na porta, que eu creei o grupo de Twitter sí. para informar, porque, informaron desde a federación aos clubes de que se iba a hacer unha homenaxe a Teresa Velleira en Pontevedra. Empezou Entón, nesa altura. Entón, para eu non ter que mandar mensajes de un en un, en plan, oye, vai a vir Teresa Velleira a Pontevedra, tal e cual, pois creei o grupo e mandei un mensaje en plan, acábanos de... facendo un pouco de spoiler a federación, acábanos de avisar a federación de que lle van a facer un homenaxe a Teresa, queredes vir, tal. Fóramos eu máis Sara Gallego, e aí, quedou o grupo montado e empezamos a falar. Entón, eso foi antes da temporada, así que creo que toda a temporada. Sí, quedó ese grupo ahí, que era un poco, pues hasta ese momento era, tú me lo dices, yo se lo digo, y ahí quedó ese grupo como punto de referencia de vamos a informarnos de todas las novedades que haya a partir de ahora en el mundo Depor, y bueno, fue derivando mucho. Canto agradeceches, Sara Souto, que se crease un grupo para non ter que ser intermediaria entre 350.000 personas? Mucho, muchísimo. Antes, vos De primeiro nada. tiñades o grupo de Twitter, pero eu aterricei nisto cando un día me di Sara, vamos facer un WhatsApp ou temos un WhatsApp feito, un grupo de WhatsApp, queres unirte? Eu, home, claro que sí, pero é que eu ata o momento si quería comentar, pero calqueira cousa, eu que sei, fulanita está lesionada, non sei que, ou calqueira movida, ou é que cousas que che mola comentar con alguén, cando algo che gusta, mola comentalo con alguén. Pois é que eu ou lle escribía a Sara Souto, ou tiña con quen falar, que era así de triste. Entón, claro, eu despois tendo o grupo dicindo, pois cámbiache o rollo, porque non é mesmo acribillar a Sara Souto. Xente que acribilla a Sara Souto. Sara Souto, pon un número destes de cobro, sabes? Sabes, un rollo de... que polo menos clean pate 3 A ver, ou es algo, que sabes? igual la gente está equivocada. Yo tengo la cuenta, que es como mi cuenta personal. Pongo ahí lo que se me pasa por la cabeza y comparto lo que descubro. Me tienen llegado mensajes preguntándome cosas como si yo gestionase el mercado de fichajes o, no sé, la administración del deporte. No sé, no tengo información. Que la sabe, que ten así unha antena parabólica llevan vindo as ondas, No sabes? sé, no sé. A ver, también hay que decir que, lo hemos omitido, pero que, por ejemplo, decíamos que a Begondo lo sentimos más como nuestra casa y creo que coincidimos todas, pero que no había ninguna peña del femenino, ni ningún grupo, ni ningún lugar como, pues eso, para conocer gente. Además, todas íbamos solas. Sí. Entonces, claro, era como, bueno, estoy muy bien aquí, sí, como mi casa, pero lo que decía María, que no tienes con quién hablarlo o compartir nada. Y nos íbamos ubicando, yo creo, de vista. O sea, bueno, ya Sara lo conocía, íbamos sabiendo quiénes éramos, pero hasta que se creó el grupo de Twitter que dice Sara, no hablábamos propiamente entre nosotras más allá de un comentario en Twitter o retuitear una publicación o lo que sea. Y a partir de ahí sí que derivó luego en plantearse crear una peña, crear un grupo para animar al femenino, y luego ya vino el grupo de WhatsApp y todo eso. Aí empezamos e xa non paramos. É que podemos afirmar que a T3, sobre todo, é a peña non peña, porque é peña non oficial, pero somos unha peña, porque somos unha piña, peña, yeah, xa non me acordo do que iba a dicir. Entón, É que eso, non somos oficial porque poñen unhas trabas que parece que tes que sacar un que pelo non, de unicornio. non estamos para papeleos. Exactamente. Pero ao final o importante non é o que diga un papel, senón o que faz ti, o que facemos nós. Entón, eso por un lado, e despois que sí, que unha vez, porque eu no grupo de Twitter non estiven, pero no de WhatsApp sí, é que realmente é un grupo no que falamos moitísimo, todos os días, pero moitísimo. O sea, mirade, nós pensando, cando rematou a tempada,
A ver, ahora de que falamos? Pois non falta tema de conversación, amiguis. E máis, falamos máis agora que cando había Sí. fútbol. Totalmente. Entón vamos ver como progresou isto, porque si primeiro xuntámonos, e así que bueno, despois se queredes entramos na fase de poñernos sentimentais, pero polo menos eu sí que podo decir que, o que ven sendo de, bueno, pois, é dicir, na vida, pois hai xente, pois eu que sei, eu teño a xente, pois que congenio moito a nivel musical e falamos de música, teño a xente que non sei que, pero claro, na parcela de por esta paixón miña non tiña con quen falar. Entón, máis alá de descubrir un grupo de xente ca que ter que falar, temos moitas máis cousas en común das que pensamos, aínda sendo cada unha do seu pai e da súa nai, porque descubres que cousas que ti viviches no pasado e así, ou que te sentiches de certas maneiras, hai máis xente que tivo esas vivencias ou vivencias similares, o tema do fútbol e mulleres, este tipo de cousas, o deporte e así. E o rollo é que cando nos empezamos a xuntar empezou a cousa a medrar e a desmadrarse poquito a pouco, progresivamente. Paso a ler aquí a chuleta que é como comezou a tempada, como evolucionou e como rematou. Progresión de desmadre. Ai, é verdade que o teño escrito tal cual. A bandeira, o sea, como empezou isto? Bandeira, globos, camisetas, pancarta e tamén, que me olvidaba, Sara, adestradora artista plástica, porque hai que falar disto tamén. Culpable de todo, creo. Gracias, Sara. É verdade que empezou Sara, adestradora, a tronarnos a cabeza polo grupo de, primeiro, facemos a bandeira, facemos a bandeira, facemos a bandeira. O Chino de Ribeira patrocina este A podcast. verdade é que sí. A ver, o que me pasa a min é que teño é que teño moitas ideas, o sea, É verdade. a cabeza non É para. verdade. É a directora creativa. E a Por xente sigue... sin cartos A facemos verdade isto, é que sí, a verdade é que... Temos Pero un equipo aquí. esta xente sigue o rollo e eu, o sea, o que eu necesito moi pouquiña mecha, pero se me dan un pouco de mecha, eu xa disparo. É que eu lembro, cando empezaches ti, vamos facer unha bandeira tal, e a min pillaches-me nunha época na que eu estaba, rollo de, que mierda todo, non teño conciertos, tal, entón, non era que tivera tempo libre, pero igual procrastinaba un pouco porque estaba asqueada ca vida, entón de repente esta di que quero unha bandeira e eu en vez de facer outras cousas que tiña que facer estaba aí toda a tarde diseñando a bandeira chucuchú, mandaba yo un diseño pero ainda por riba o nivel de exigencia como se isto fora el departamento de marketing del Depor, sabes, era no, cambia isto, cambia outro eu, buah, estánme dando caña que a min, é dicir, a min mólame que me dean caña porque a miña xente di que lle fas unha merda pinchada nun pouche e ya está, entón eu digo, son de las mías, tío. É que aparte, o meu diseño gráfico, porque claro, eu teño ideas, pero costame plasmalas porque dáseme ben ter ideas, pero dáseme mal todo artístico. Entón, o meu nivel era Complementámonos. abrir as historias de Instagram, facer un debuxo, descargar a imaxe e pasarlle en plan aquí está o meu boceto. E, increíblemente, e mejor entendía o meu boceto e facía as cousas ben. Sara Somos un buen hace el equipo. diseño a mano alzada. Sí, en plan, yo lo veo así. Ahora llévalo a la práctica. Y de repente salieron camisetas, la bandera. Y bueno, y el globo porque lo compraba cada Bueno, e semana máis en el cousas que Chino. non aceptaste, ves? Claro, a ver. No, Que había demasiadas sí. están aí na recámara Claro. Para para a temporada futuras que ven. temporadas, Sara. É que Es primeira que- división máis exigencia. Hostia. El globo empezó siendo un globo pequeñito, así transportable, y acabó siendo un globo a tamaño real que necesitaba entrada y asiento propio. Quiero decir. É verdad. Que Un globo de un 3, se especifica porque así Exacto, igual exacto. pensa que un globo aerostático. Que iban todas felices ao aeropuerto pensando que así iban deixar entrar no aeropuerto co globo. Nos Pasei dejaron. o control de seguridade con ese globo. Nos dejaron que es lo. Como casi la T3 revienta un avión sin querer. Yo solo puedo decir que uno de los mejores momentos de la temporada, ahí con el ascenso, es la cara de Sara Souto el día que Sara, entrenadora, viene con el globo enorme y lo ve desde arriba y yo creo que ahí se Que replantea. eu iba con ela. É que Pero tú estabas muy feliz, ella no estaba tan pero feliz. a nosa cara de poker face de que en que momento o globo pasou de medir unha medida razonable a ser máis grande ca nós. Ahí de Sara pés. dijo, a mí me compensa, me gusta tanto el fútbol. Creo que hay que Pero bueno. apuntar que todos los globos de la temporada, por un motivo u otro, acababan en el maletero de mi coche. Porque eres Eu a creo- presidenta. Sara, claro que eu digo Sara adestradora deixou a metade do seu salario en globitos e cosas pode por
Depor, non digo máis, falando de Depor, é que todo comezou realmente, bueno, sí, globitos, comezamos discretamente, un globito, tal, non sei que, pero de repente a bandeira foi o primeiro. E aquí hai algo importante, porque de onde, a ver, como comezou isto? Milene dá unha entrevista. Exactamente. Hola, Milene dá unha Milene, entrevista. un saúdo, sí que estás escoitando isto. Milene dá unha entrevista e eu roubolle, o sea, nunha das respostas. Non roubas nada, roubaron a ti despois Sí, cousas. nunha das respostas, nunhas preguntas preguntaronlle en plan por que iban a ascender, e ela dixo que o sentía no corazón, e a min parece unha frase moi bonita, porque en realidad era a única explicación, o sea, por que íamos a ascender, por que creíamos a teoría de 3, porque o sentimos. Volvemos ao acto de fe. Pois, Exactamente, aí, porque o por aí sentimos, está. Entón, Milene realmente encendeu a luz. Encendeume a luz das ideas. Pum, el mundo de las ideas. Nada, recordo pasar unha captura de pantalla ao grupo e decir, este ten que ser o noso lema, e aí que se quedou o noso lema. E creamos o lema para a bandeira, dixemos... Que, por certo, de porteño captura de pantalla de ese día con ese lema e con fecha, así que... Imos ao juzgado. Porque isto tamén coincidiu con que fixemos a pancarta, a bandeira, puxemos o lema de sentímolo no corazón, cun corazón cun 3, e todo isto cadraba que a primeira vez que estrenamos a bandeira pedimoslle a Susi, non? Que é unha das fotógrafas que adoita estar co Depor, e nós, Susi, no descanso fixonos unha foto así, cha, e cadraba perto de San Valentín. Entón, os CMs do Depor, que estaban super inspirados, dixeron, mira que ben nos cadres isto para San Valentín, sentímolo no corazón. Bueno, realmente fixeron unha publicación de que guai que aficionados. Puxeron un tuit coa nosa foto coa bandeira, usando, creo que por primeira vez, o lema. hashtag. Entón, E caló, e aí quedou. de nada, Depor, de nada, de nada. Agradecidas, emocionadas, de nada, podedes invitarnos a un churrasco, a ir no A un bus, entreno. a un entreno, a ir no bus a próxima tempada, porque os desplazamientos son caros. Aceptamos calquera tipo de invitación. Tamén podes contratarnos para o departamento creativo, non pasa nada. Pero comezou ca bandeira, despois que si globitos, despois xa a cousa xa se empezou a desmadrar, porque un día Sara, quen vai ser, inspirada polo máis alá, dixo, buah, que guai sería facer unha camiseta así. Exactamente, entón abrín as historias de Instagram, debuxei unha camiseta chulísima, pasei a MJ que por algún motivo especial entendeu ese debuxo e fixo a camiseta tal cual el se quería. E fixemos camisetas de nada, capa, cando que nos podes contratarnos. E nós fixemos unhas camisetas propias, fixemos o lema de sentímolo no corazón. Por detrás tamén poñen xogadora un máis, bueno... Si, sería 12, porque como... Pon xogadora 12, porque Irene Ferreras, a adestradora do Depor, pois sempre di que a Non sei Begondo... por que estás ensinando, porque non hai nada que este grabando. No eras capaz de decir si ponía 1 más 2 o 12, entonces Claro. te lo aclaro, Vale, para vale. que lo sepas, ¿vale? Non, acórdame que fixen o diseño, non me vou acordar. Puxemos o 12 porque... Bueno, copiastes. Con isto hubo moito debate porque non sabíamos si poñer eso, si poñer cada un o seu nome e tal, pero ao final puxemos a xogadora Sí. 12 porque Irene dicía sempre pues, iso, que a Begondo era a xogadora número 12 e tal, e por suposto puxemos un máis no medio porque 1 más 2, 3. É que somos... que Mentes chispa temos, pensantes. temos máis chispa que un mechero, Por que estamos falando en plural? Ai, non podo. Porque foi unha decisión conxunta de poñer o do 12. As demais só votamos sí ou no. Sara, Pero algo de colaboramos. debate houbo, que había que facer adaptacións de diseño tamén, É verdade, é verdade. Entón, camisetas. Como as camisetas non eran suficientes, fixemos pancartas tamén. De feito, o día do ascenso, que houve xa máis desmadre da conta, porque pintamos a cara, houve quen colle un bote de purpurina e foi das mans, non vou nombrar a nadie. Sara. Eu estaba tan emocionada que hasta que merquei unha camiseta e todo. Cada quen... O sea, eu tamén vos digo unha cousa. A min, que o Depor me faga madrugar, xa ten... Sabedes o que acabo de pensar?
que creo, que se mal recordo, o Depor sueu 21 de abril, no? 21 é o revés que 12, 2 más 1, Jova. 3. Pecho podcast, xa está. Xa está, paramos de estaría. gravar. Ya está listo. O caso é que isto ten narices ata o punto de que guai é que oximos ascender, ten que ser non sei que, e quedamos, se o partido era ás 12, ou non sei que hora era, quedamos Ás 12, ás 8 da mañá, vou exagerar, para facer un pinta e colorea, tío. A nosa edad un pinta e colorea, facendo pancartas, cada unha co seu lema. Sí. En una terraza en los alrededores de Riazor, con las cartulinas, los colores y un café. Bueno, para sentirnos menos mal, podemos decir que lo hizo la prima de Sara, que es un poco más pequeña. Cierto, cierto. Entonces, Un no saludo, nos Ana. sentíamos tan Sí, culpables. unha unidade de persona nunha edad máis razonable para facer estas cousas versus, non sei, cantas éramos xa... Maduriñas. Un saludo a mi prima explotada. Bueno, cada quen levou a súa pancarta, lemas preciosos, por exemplo, podemos aquí a Cris Martínez, que fixo xa máis de 200 partidos co Depor. Líder, capitana, leyenda, Cris Martínez. Eu fixenlle unha que puña tres, por supuesto, cousas favoritas desde 2016, o escudo, as cores e Cris Martínez. Cris Martínez. E debo dicir que Un saúdo, Cris, que nos estás escoitando. debo dicir que a pancarta partiu a mitad do partido, máis É ou verdad. menos, non resistiu ás celebracións, pero conseguín facerme unha foto coa parte da pancarta que puña Cris Martínez, Martínez. con Cris Martínez. para que ninguén se despiste e non pense que é Correcto. Enar, por exemplo. Correcto. Con Enar tamén se fixo unha pancarta cun lema moi original que é a esa era a túa, non? No. De que no. Foi de alguén, dun duendecillo del bosque. No, ¿Qué la de foi? Nar, la de No foi Nar, nadie ahora, no, ¿qué era? la de Nar, el lema de la de Nar surgió en el viaje a Bilbao. Bueno, porque Pero é que isto xa abre outra porta, Claro. que todas as semanas facemos unha porra de quen vai a marcar. Ai, O sea, é verdad, olvidábaseme Claro, eso. Todas as semanas hai porra. hai porra de como vai ser o resultado Sí. quen vai a marcar os goles. Non vale solo que vou a especificar Claro, que dicir Sara 0-0. García e Alba formos as únicas que ganamos a porra. Ainda vos debemos algo. Unha corona. É verdad, unha corona. Nada, o primeiro un que dá regalo. un chicle. Entón, pois, Sara Souto, como acto de fe, todas as semanas, Na súa pon porra. que vai a marcar en Armuiña, que leva Sabendo- 0 goles. Spoiler, lo seguiré haciendo en Liga F aunque pierda todas las porras de la temporada, Eu ¿vale? alégrome porque me gusta ganar. A ver, aquí, contexto. Enar, a ver, a nivel futbolístico é unha das mellores completada de vos. É a que dá profundidade defensiva ao equipo. Bueno, é que para min non hai nadie no mundo que repliegue como repliegue. Eso, Ana. ves, esas cousas que sabe decir Sara, eu diría, es unha das mejores estas ti cousas técnicas, Sí. por eso me gusta que completen elas porque saben desto. Entón, Enar, jova, é que é o que ten a vida, é así, pois igual eres moi bo nunhas cousas, igual, pois mira, pois marcas menos goles. Entón, claro, nós estamos rollo de hoxe vai marcar Enar, porque temos apostado un cachopo. É dicir, o día que Enar marque, imos cenar un cachopo porque Enar é de Asturias. No. Sí, A ver. el caso es que la apuesta esta surgió entre tú y yo en la primera temporada que estuvo aquí. Sí, Ninguna de las dos recuerda lo que era en sí la apuesta, pero sí que sabemos que cuando marque, pues cachopo. Sí, pero eso é porque porque había máis xente de Asturias na grada que deron a idea, Un sabes? saludo también. Entón, creo que nunca comín un cachopo, todo sexadito. Enar, de ti depende. Entón, temos apostado jijijaja porque casi nunca marca. Entón, podemos Nunca, apostar... no, nunca. Casi nunca. A ver, Bueno, queremos pero a é que- moito, pero Como non é que deportivista. Pero es as que un cousas. día sin querer va a marcar e a ver se apostamos moitas cousas e despois vai Ese ser ese día ganaré la porra y un cachopo. O igual no, porque igual marque e non acertas a outra. Da igual, se marcan hard, dámoslas por ganador Gracias. O Sí, caso bueno. é que temos apostado un cachopo e a final de temporada a pancarta maravillosa foi Enar renova ata que marques, que é como un xeito e puña, puntos suspensivos e por puña e quedou para sempre. Bueno, renovou ata 2027, ten 3 anos Ai. de margen para marcar un Enar, Tres. si escoitas este podcast, que sei que o estás escoitando, por favor, mándame un DM e confírmame a miña teoría que é que renovaches bastantes anos para darte a ti marxe, para non ter tanta presión para marcar un gol. Confírmamo. Entón, bueno, con pancartas o último día, pero, é dicir, bueno, é algo importante. O teu debut como artista plástica, porque sucedía unha cousa. Eu quero facer desde aquí un agradecemento público a Sara García Argibay que fixo que eu estivera presente en todos os partidos de Abegondo esta temporada, aínda que físicamente só estiven en 2.
máis o de Riazor 3. 3. Pero como eu sempre me queixaba de que nunca podía ir, e nunca salían as fotos, esas maravillosas que facíades, Sara García decidiu poñerlle solución, fíxome un retrato bastante acertado, donde sai ademais guapísima facendo un 3 cos dedos, coa man, que pon Sara Gallego sempre saludaba. Este retrato viaxou máis que a min este ano, porque foi a Barcelona, e despois facemos a varias Bilbao, fotos e subímoslo en carrusel, non? está A arrugado, está roto de estar enganchado na pantalla, está doblado, pero eu creo que vou enmarcar, Sara, e vou poñer na miña habitación. A ver, é que eu a veces, aparte de abrir historias Instagram e facer debuxos, pois tamén collo un boli, Un rotulador. un rotulador E permanente. deixas fluir a túa arte. Pero en que te inspiraches para retratarme así de ben? Porque a sonrisa captasma moi ben, eu creo, Eu miro ese papel e eu vexo a ti. Hai que Eu decir- vexo a ti. Sen ver o nome, Vou a sabes que son eu. confesar que para facer ese debuxo busquei o Instagram de Sara. Busquei o Instagram de Sara para captar os detalles, entón por aí se nota. Vese que está traballado. Exacto. Hai que Xente que decir- estades escoitando isto, ide a Instagram porque vou subir un carrusel con varias fotos e vai estar esta foto porque é que isto só co audio é que tedes que verlo. Que yo iba a decir que hay que tener en cuenta que este retrato fue tan importante para la teoría del 3 que en los desplazamientos tiene más fotos el retrato de Era o Sara que iba a Gallego decir, que era o las que iba a propias decir. personas que estábamos viajando. É que non facíamos nós así seremos jaiteiras, pero eu despois fomos a Barcelona, entre outras cousas, eu creo que non teño ningunha foto en No Barcelona. tenemos foto en el O sea, eu estadio, dixen aos meus ¿no? amigos, fun a Barcelona e porque eu teño fotos de que eu saquei fotos entre outras ao cartel de Sara Gallego Claro. Que eu para teño fotos en acreditar. Barcelona. El retrato de Sara Gallego tiene fotos en el avión yendo a Barcelona, tiene fotos en el restaurante comiendo antes de tirar la partida. Tiene É que eu fotos teño unha en foto el comendo campo. unha pizza. Teño unha foto comendo unha pizza e non teño unha mísera foto no campo, pero fíxenlle 50 fotos. Jaja, mira, Sara Gallego saludaba sempre. Jaja, mira que césped tan ben cortado. Jo, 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 que guai. Ti pareceche normal isto. A min parece normalísimo. Eu É sin que- poñer un pé fora de Coruña son a que máis fotos teñen en todo este grupo. Me parece ideal. Sara, tes nos que compensar de alguna maneira. Tes que vir a máis partidos ou Outra vez algo. falando en plural. Tesme que compensar. Todo mérito para... Podo facer unha pregunta? De sempre saludaba? A ver, este é un chiste moi de Sí. Ribeira. E Cando de xente outras morre. zonas. Cando hai un asesino ou algo e a xente Gracias, Sara. é verdade ou non? Cando morre alguén e vai a tele a falar cos veciños, sempre di, era moi boa persona, sempre saludaba. Entón, a mí faime gracia esa, É que esa o toque frase. Ribeira dalle sal a este grupo e, claro, con todo isto, eu quero ir ao meollo da cuestión, que é a Abegondo moi ben, pero a Abegondo sabíanos a pouco. Sabíanos a pouco e que sucede? Que ia chegando o final da tempada, ia chegando os momentos clave, estábamos xogando o ascenso, o ideal era ascender directas, porque ir aos playoffs, tiñamos xa 2 anos de experiencia, moi jorobado, quedaste coa mel nos labios, nos beizos e todo mal, eu o ano pasado mal, o sea, sinto casi eu os perder nos playoffs no meu corazón asocio a ese sentimiento de desengaño amoroso cando te deixan, sabes, de ai que pena que isto se acabou. Entón mal, non quero disgustos na miña vida, era o 3º ano e nós a tope coa nosa fe intacta. Sabíanos a pouco, o Depor iba moi ben, pero dixemos, vamos facer máis, dixeron as xogadoras, é normal, final de temporada tes moita presión, pero dixeron, vamos facer máis interesante isto. Entón fixeron así, non vamos a gañar xa así as primeiras, vamos facer que o final de temporada se complique. Quero recordar que eu acertei a porra do Osasuna, non por goleadoras, pero dixen que iban a empatar 2-2 e ese día casi me expulsades do grupo. Porque empezamos gañando e empatamos, entón, Nos 10 últimos la minutos gafe. empataron o seu partido. A ver, é que o grupo constaba de positividade, esas cousas, Sara, é que de verdade era negativa. E decidimos viaxar. A ver, la parte, hay que decir, el primer desplazamiento de este año fue Madrid, ¿no? Sí, Sí, fomos a... Ese salió muy bien. marcou Raquel García. Marcó Raquel, la DT había marcado 2 o 3 goles, ganaron ahí goleando, tal, muy bien. Aparte había bastante gente animando al Depor, se armó ahí un grupillo entre familiares y aficionados que estaban por allí, las jugadoras, pues como siempre, súper cercanas, agradeciéndolo, y bueno, salió muy bien, y dijimos, ostras, pues hay que repetir. Y el siguiente fue Barcelona. Sí. Y entonces también íbamos con esa idea como, venga, tal, porque creo que en ese partido no
no podían cerrar el ascenso, pero claro, si le ganaban al Barça, que iba segundo, lo tenían muy en la mano. Y no terminó muy bien, por lo que sea. Como Bueno. acabáramos? Exactamente, 6-2. Sí, Sí. creo que sí. 6-2. Perdiendo. Como acabamos, ya te lo digo yo, gritando hasta el último minuto y hasta Sí, quedarnos eu afónicas. Eu digo unha cousa. Vou dicir unha cousa eu deste partido. Pode que perdéramos, é certo, pero no momento íbamos perdendo 3-0. No momento en que íbamos 3-2, creo que foi o momento máis feliz da miña vida, porque jamás na miña vida creí tanto Sí. en unha remontada como en ese momento, que eu creía, O tracto de con fe. todo, Sí. creía é que era en plan, é que van a remontar, é que era imposible que non remontar. Non foi imposible, porque non Eu foi. creo que incluso a xente ali do Barça quedaron sí. flipando estas locas quen Sí, son. sí, sí. Porque nós estábamos animados, o sea, éramos 4 gatos, había máis xente na grada, Había, que isto sona a que íbamos solas, non. Pero que esa é outra. Vamos ver un partido do Depor feminino tendo en conta que as cousas como son, que ás veces hai xente que vai ver os partidos de fútbol masculino e nunca van ver o de fútbol femenino, pois porque non queren ou non tal. Por lo que sea. O caso é que sí que sucede que co Depor en xeral ten siareiros alá donde te poñas. Vas a México, ten siareiros. Entón, que sucede? Que hai xente pois, que vive por ali por Cataluña e tal, e empezou a aparecer xente que encheuse unha grada, non era unha sí. tontería. Nós dicindo, vamos a estar 3 pringadas. Non. Apareceu ali moita xente. Éramos 3 pringadas e máis xente. Non hai Tal cual, xente, tal cual. pero nós berrando hasta o punto que a peña do Barça, eu creo que entre que empezaron despois a marcar máis goles e tal, xa por vergonza empezaron a animar máis, porque xa estábamos nós facendo máis ruido ca elas cando nós viñamos de fora. Sí, sin ninguna duda. No, deixamos ali a garganta, xa cho dixo eu, Eu teño que dicir que antes dese partido recibí un WhatsApp no que me informaban de que o Depor estaba no vestuario número 3 dese complexo deportivo. Gracias á persona. E dixenvos, sí, gracias por bloquearme despois e non contestarme hasta despois de 2 meses. Es bromi. Algo farías. É bromi. E dixenvos, vamos a ganar, seguro. E cando empecé a ver o resultado, dixen, outra vez fue- que me botan do grupo. Esa fue probablemente la primera porra en la que Sara, periodista, fue positiva. Efectivamente, ves? E foi nos mal. É Sempre que ten eu que haber un recordo... contragafe. Sara, ti eres pesimista ou estabas sendo realista en base a información que... Dinos la verdad. A mí me gusta ser contragaz, o sea, ir a contracorriente sempre. Se todos poñedes que ganamos, entón é por eso. algunha ten que poñer que perdemos, Madre non? mía. Eu recordo, é que Fuera de recordo la Tetris. perfectamente que íbamos camiñando cara ao estadio e había un radar que marcaba a velocidade. Acordades? E de repente pasou un coche xusto cando nos pasábamos e poña 33 km/h. Eu empecé a gritar e todo o mundo en plan, que está Muchísimo. pasando? A Sí, é gritar que muchísimo. pegou un berro que desto que te asustas porque diste, non sei, pegaron un tiro, non sei que pasou. Pero non, só era que xusto cando pasamos por aí 33 km/h. Entonces era como, wow, vestuario, o radar, era todo un cúmulo de cousas que nos guiaba hacia a victoria que jamás foi. Que hay que decir, está comprobando ahora de hecho, que después de ese tramo donde el Depor venía muy bien para ascender directo, se pierde en Barcelona y suma luego 2 empates seguidos. É Entonces que- estábamos como, ascenso directo, primera seguro. Bueno, vamos a verlo. Y claro, con la experiencia de los playoffs, yo creo que ahí empezamos a temblar un poco. La temporada iba de maravilla, realmente, la mejor de estas 3 últimas temporadas, pero entre esa derrota contra el rival directo y los 2 empates, Claro que eran El 3 partidos sin el ganar. ascenso directo, que era lo que teníamos en mente, como decía MJ, ya no se veía tan directo. Ya decíamos, bueno, a ver. Pero eu sentíame como nunha telenovela. Sabes que cando parece que xa se vai solucionar todo, ten que pasar algo para que sigas aí, sabes, ca emoción da trama e despois indo ao final sexa aínda máis apoteósico. Apoteósico? Sí, pode ser. Vale. Entón, eu, claro, estábamos aquí cada unha un pouco de... Pero eu dicindo, a ver, ten que ser, sabes? Eu entregueime totalmente a la fe. No, pero precisamente a raíz desto veu a clave da T3, que é Bilbao. Sí, sin ninguna duda. Vamos contar así un pouco por riba Bilbao, porque dixemos, pois nada, pois temos que ir a Bilbao, porque hai que loitar por este ascenso. Aparte que voltamos cálculos e só habíamos ido a 2 partidos fora. E non podría ser que unha teoría do 3 solo fose Sí, a sí. 2 partidos fora. Era en plan, temos que ir a 3 partidos fora. E, pois xuntouse todo e aí Porque fomos. a outra opción era ir despois a Albacete, e Albacete Que xa non conste, era Caía nada. regular. que conste que eu creo que fun moi pesada
con ir a Albacete porque por algunha razón pensaba, claro, que se non ascenden en Riazor, vámonos, o sea, despois de toda a temporada, vámonos a perder o ascenso realmente. Así que agradezco públicamente ás xogadoras do Depor por descender, digo, por ascender en Riazor, porque se non ter que ir a Albacete, O caso é que dixemos, vamos a Bilbao, porque en Barcelona, bueno, en Barcelona chegoulle, fomos en avión, fixemos o de trasnoitar, como se tiveramos fuimos- 22 anos. Perdón, fuimos no avión, en 2 aviones, porque Es para verdad. asegurar que la T3 iba a estar en Barcelona, nos dividimos por si a una parte le pasaba algo que Como por lo cando menos o rei, llegase a sabes, la otra en cando o rei representación. marcha ten que quedar, sabes, este rollo. Sí, bueno, sí. eu e MJ fomos as ganadoras dese día porque as xogadoras do Depor volveron con nos no avión. Sí, pero Sí, unha parecía, fiesta pero loca. parecía un funeral eso, así Normal, que normal. viñan de un partido jodido. Pero a mí fixo ilusión de todas formas. Sí, no, esta iba ilusionadísima, tan ilusionada que... Pero digo de lei. para recuperáchelo. Sí. Está ilusionada que eu non me enterei de nada, porque tiña sono, porque non dormiran toda a noite. O que fajo por ti é de por é que eu non trasnoito, que xa son señora. Claro, o rollo que dixemos, bueno, hai que ir a Bilbao, en Bilbao era distinto, porque en Bilbao dixemos, vamos en coche, 6 horas paliza de coche, ir, e 6 volver, que eu, como marquesa que son, se por mí fora quedaba ali de turismo, pero... Yo, lo que diga la mayoría. Entón decidimos ir e volver no mismo día. Porque somos así, masoquistas. Porque eu tiña un partido o día seguinte. É verdad, pero ti... A culpa sempre é dos partidos de Sara. Sí, é verdad. Pero tamén eu admiro moito a túa movida que é que ti facías cousas e ainda así o día siguiente ibas, ainda que se fora sin dormir, eu non son capaz. Porque son profesional. Bueno, profesional e inmortal, porque xa me dirás ti. Inmortal, O caso... temazo de la oreja de Van Gogh, por certo. Por todo hai que certo, decirlo. ahora entramos, está aquí la oreja de Van Gogh escrito porque é parte importante precisamente porque teño aquí escrito as viaxes fora, 2 puntos, a aventura máis la oreja de Van Gogh, o sea, fomos a Bilbao e cando fixemos a primeira paradiña así, pois para estirar as pernas, de repente dixen, mira, viñamos todo este cacho sin escoitar música, entón encendín o mundo das ideas de Sara e dixo, vamos escoitar música e se destapou la caja de Pandora. Sí. Después del viaje a Bilbao estuve un mes sin poder poner en aleatorio El mi Spotify. cuenta del Spotify Porque por lo que pudiera salir É ahí, verdad, ¿vale? porque eu non teño Spotify Premium. Non Sara digas só- eso! Ai, perdón. Bueno, sí, podes dicilo. Ah. Si é normal, se non tes nada pirateado. No. Vale. Eu teño... Eso non lo dijas na miña presencia. No, no. No puede non- elegir. Que estou perdendo os Non o teño. multicéntimos de euro. Non teño pirateado, eu escoito en modo aleatorio, pero claro, Moi en modo ben. aleatorio non podo escoller a canción que eu queira, por exemplo, Claro. escoitar copiloto 20 veces. 80 veces, claro. Entón, pois, Sara Souto, que é moi amable, e ademais era a conductora, pois sí que tiña Spotify Premium. E aí puxemos la oreja de Van Gogh. A discografía inteira, que sabe a toda, E de que memoria. a min gustame estar informada. E nada, aí foi, pois estamos cantando. E casi todo eu e MJ cantamos porque somos as cantantes profesionales. Nós do grupo. somos las orejas de Van Gogh. Decidimos crear un grupo para ganar cartos, No verán, no non verán. sei en que verán, que xa é verán. pero foi mal día. Así que non conta. En agosto non teño bolos, así Vale. que podemos empezar a axendar Perfecto. Sí, chiringuitos a contratación aberta. Xusto Somos para- las orejas de Van Gogh. Xusto para o torneo Teresa Herrera, que en agosto. Ai, é verdad. Podenos contratar para contarnos na descanso. Para cantar o himno ao Sí, principio. pero ese é outro tema que ven agora. Vale, Sí, bien. e o himno tamén. Pero digamos que nada, fomos cantando todavía se la oreja de Van Gogh, chegamos a Loa, como se chama? A Bilbao. A Bilbao e nós pensando, este partido chupao. Buf. Sí, a verdad que sí. Como foi a eu lembro un momento que, o sea, porque podes empezar un pouco difícil, pero empezamos difícil, seguimos difícil, continuábamos difícil, e eu lembro, eu estaba de pé, porque a grada era ali un pouco rara. E lembro así un momento así, de peli de acción, no que Sara, ti, xiraste para min, Sabe e entrenadora. fai así, MJ, temos que animar, e eu sento-me ali, pum, Sí. como se fora unha peli de acción, empezamos aí a T3, empezou A empuxar o a Depor hacia a empuxar o vitoria. Depor hacia a vitoria. Tengo que decir que en la retransmisión del partido, mientras estábamos animando, me llegó un mensaje privado a Twitter diciendo que se nos escuchaba en la retransmisión del Depor. Home,
A ver, si hay que recalcar que veníamos de esa racha mala. Sí, Y que estaba empezando a pintar mal el partido. Tenía que ser ascenso directo porque estabas en ese punto de confías en ella, por supuesto, pero con la experiencia de los otros 2 playoffs, si no se asciende de forma directa, nos empezaba a sonar raro. Entonces, tenían que ganar ese partido como fuera. Había que sacar 3 puntos ahí sí o sí, porque el Español estaba casi muy parejo al Depor. Verdad. Entonces, tenían que sacar el resultado como fuera. Y claro, después de esa mala racha, había ese ruidillo en el ambiente de el gafe de ir a los playoffs. Estábamos sufriendo muchísimo en el partido y yo Sí. creo que Sara dijo, no vinimos hasta Bilbao en coche para Sí, estar calladas sí, es verdad, con todo. es verdad. Y que el Bilbao ya había descendido, acaba de decirlo. Claro. Pero un poco por honor y por estar jugando en casa y tal, pues claro, Claro. plantas cara. Y el Depor estaba en ese punto un poco de... Asustadas. Con Estaban miedo. asustadas, vamos a decir. Y dices tú, bueno, como sea, pero que se gane. Da igual. É que hai unha parcela psicolóxica moi importante, tío, Home. que basta que diris, tenme que sair para que non che Es que saia. era sí, tal sí. cual estos partidos que lo intentas todo y no sale nada, É todo que al era revés. psicológico, era todo Sí. psicológico. Que debo decir que estou dicindo nós máis as nais, os pais das xogadoras que Sí, a estaban verdade que ali, sí. montamos un combo. Sí, sí. A verdade é que creo que foi, perdón, Sara. Creo que foi o partido que máis piña fixemos Sí. entre comillas, resto da afición, que o resto da afición é os pais das xogadoras. Hai xente que non coñecíamos. Non Sí, coñecíamos había de mucha nada. gente que no conocíamos. Sí. Teño que dicir que iso tamén o confesaron as xogadoras públicamente en varias entrevistas, que dixeron que ese partido foi un punto de inflexión, pero que parte dese punto de inflexión foi que se sentiron moi arroupadas tamén. Eu lín varias entrevistas despois de ascender, no que dicían que ao final ese ánimo da grada en ese partido que a elas tamén se lles estaba poñendo complicado, que as levou a dar un paso adiante e a, bueno, pois ir con todo para poder gañar, o sea que mini punto T3. E aquí, sí. É que creo que foi Ainhoa Marín que saleu esa semana a roda de prensa que o dixo. Ainhoa Marín a mellor 14 do mundo. A mellor 14, así lo deja. Bueno, y que Aitana Bonmatí devolve de o balón de nuevo, ouro. Al acabar, yo creo que justamente ese partido se vio una de las imágenes más bonitas porque se sacó toda la afición una foto con las jugadoras allí en el campo de Ay, una es forma, verdad, además sí. como muy natural, porque se les notaba rabia. Porque después de esa mala racha tenían que sacar ese resultado adelante, estaban como si ese día se hubiera cerrado el ascenso, que en cierto modo fue así. Si no ibas a Riazor con otra cara. Y las jugadoras, de nuevo súper cercanas, agradeciéndonos el viaje, agradeciéndonos que estar allí animando como se nos escuchaba. Y bueno, son de estas cosas pues que al final ellas también lo tendrán en cuenta y nosotros también. É que para min o final dese partido era como un pouco esa borrachera de alegría, sabes? Esa adrenalina polos aires de decir sí, sabes? Porque, jova, acostumadas a que as cousas saian mal, moitas veces, pois xa estamos, no Depor en xeral, o sea, vimos de onde vimos, tamén o masculino, aí no lodo tanto tempo e que parece que vai pa diante e non vai, quero dicir, ademais eu son unha persoa, jova, teño unha, ben vedes, jova, teño tatuado os versos dun poema que di saber cair é unha ciencia, o sea, eu son como destas persoas que está máis do lado de paso máis tempo levantándome ca flotando no aire, non? Entón, joa, cando estás acostumada á derrota, cando as cousas, que ben saben cando as cousas saen ben, non? Cando, sí, por fin, é que o vento de cara, sabes? Eu teño unha anécdota a ese respecto, que cando ascende o Depor masculino, bueno, ese día, claro, o partido foi a 7 da tarde, despois foi un contexto distinto, no? E houve unha persoa que se acercou a min e que me dixo: "Joder, pero parece que non estás contenta, porque non estás como no mood de exaltación no que estamos os demais." E a min o que me saiu dicirlle foi que eu ese mood de exaltación xa vivín fai 15 días, quero dicir, a min o ascenso que, o sea, alegrime moito, por suposto, de que ascendo ao masculino, que cuanto máis arriba este, mellor para todos, pero para min o meu ascenso foi o que pasou fai 15 días, ese que estivemos, non sei, cheguei a casa ás 2 da mañá, e o partido foi ás 12. É que é verdad. E non fomos de que esa é outra, que tanto esperando tal, e a hora da verdad non tiñamos que ter feito unha festa, máis festa do que xa se fixo. Claro, pero, Fíamos unha festa moi light. Ese punto de alegría que ti dices, o sea, para moita xente, para a xente que estivo ali celebrando con elas, foi ese día, seguramente. Sí. A min pasoume, eu, cando o masculino ascendeu, eu ia conducindo. Entón eu iba escoitando a radio e estaba, queiras que non estaba pendiente. Entón, cando dicían, o Depor sufrindo, non, contra o Barça, tal. Cando dixo o pitido final, eu lembro que me saliu como un brote así de alegría e rabia, que fixen así no volante, pa, pa, pa.
mi celebración. Se acabó, empezó y se acabó ahí. Estaba contenta, pero era ese sentimento que dis ti. Eu dixen, para min hai 15 días. La fiesta para min foi hai 15 días. Claro, es que a ver, yo que también voy a Riazor a ver los partidos del masculino y lo sigo un poco más de cerca, lógicamente te alegras, lógicamente quieres ese ascenso, pero yo creo que nosotros en concreto vivimos más el del femenino porque lo vives como un Sí. entorno como más de familia, de grupo, Sí. creas más vínculo. Entonces es como, sí, que asciendan, guay. Yo además estaba en el estadio, pero no es la misma sensación de llevo todos los fines de semana matando por esto. E que ademais eu recordo que a semana do Depor a Banca eu o lunes xa estaba que non podía coa vida, xa tomando valeriana xa para o partido do domingo ás 12 e o día do equipo masculino puxeme nerviosa cando saín da casa para ir a Riazor, que aí como que me viu todo de golpe, pero estiven toda a semana tranquilísima, pero cando foi o do femenino eu creo que estuvemos histéricas en ese grupo toda a semana. A ver, porque había que planificar el pinta y colorea. É Eu non que- dormín ese día, acórdome de non dormir, de estar nerviosa de non dormir. En serio? Sí. Bueno, eu sí que me costou dormir ese día, Sí. Buah, que mal estamos da cabeza, O tema é que precisamente, pois por exemplo, fomos a Bilbao e teño aquí apuntado que precisamente puxémonos creativas, non? Que quero falar aquí de algunhas cousas, pero entre outras cousas puxémonos creativas de que eu creo, non? Vou aproveitar aquí para dicir isto aquí no podcast, que digo dendo respeto, vale? Eu boto en falta, e levo dicindo toda a tempada, que eu como artista que son, doulle moita importancia ao tema musical. Entón, eu creo que hai que renovar repertorio, sobre todo en Abegondo. Hai dúas cousas que boto en falta. Abegondo non anima todo o que a mí me gustaría, que un dos meus propósitos é a ver se este ano conseguimos que conste que hai xente que non lle sei o nome, pero ti sabes quen és, que eu miro pa ti na grada e tú miras pa min e poderíamos estar xuntos na mesma banda, que hai xente que se desgañita animando e dis, jo, que guai, que está solo cantando, sabes? Como non vayamos o resto detrás, pero como que incita a que cantemos. Que pasa? Claro, no Depor masculino, pois hai uns cánticos, unhas dinámicas e tal, hai algúns que vale, que poden valernos para o femenino, pero eu como creadora voto en falta repertorio propio. Este ano xa se Estás fixo me retando? algo. No, xa se fixo algo, entre eles temos a canción de Despois en Bilbao nós puxámonos creativas, pero que non tanto, porque era a mesma canción para todas, que era Raquel García, lo, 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 lo. Raquel García. Desde aquí un saludo e un abrazo aos meus amigos Sí. Fidel e Marc, que son os creadores desa maravilla de ADT. ADT tututuruturu. Grandes. Cando a registremos nas GAE, poñemos o nome deles. E que o non vos ano que ven preocupedes. prometeron vir a animar a un partido Pode Abegondo ser con unha nós. boa festa Perfecto. eso. Entón, claro, despois xa empezamos a innovar con cousas como Eva lateral, Eva lateral. Eso foi de Pero porque improvisación. Bilbao foi unha locura. Entón, eu en Abegondo espero que se renove un pouco o repertorio, facer cousas máis elaboradas. Xa cando teñamos o pandeiro brasileiro. Estaría bien que la gente siguiese. Sí, Porque yo porque creo a que es un poco veces- el problema sí. de Abegondo. Pero claro, ti, isto é decir, pero tira o sea, cando estrenas un novo repertorio, hai que axudar a que a xente o aprenda, porque Xa, vai pero ser non me fastidies que... Depor! É moi En- difícil de En seguir, Abegondo ¿no? cuesta. É fácil. Un saludo a nuestro amigo de Abegondo que siempre empieza todos los Sí, cánticos, sí. pero Como, al resto non de la sei gente como- le cuesta. Claro, pero por eso temos que facer... mira, o que estaría guai é que puideramos empezar a sentarnos xuntos a xente que lle mola animar. Sí. O sea, Porque é nós e máis ese doado. chico. Porque igual hai unha persona... Pero algo... en Bilbao fixemos moito ruido, éramos 3 gatos. Sí, a verdade que sí. Entón, eu aquí fago chamamento público porque puxémonos creativas, reportaxes de... Teño aquí escrito. Reportaxes de Sara Gallego, textos, pancartas, purpurina e ata unha canción e todo, vale. É dicir, Sara Gallego, entre outras cosas, tamén ti ibas entrando na dinámica, antes de temas de ascenso nin así, os 200 partidos de Cris Martínez. fixeches unha reportaxe digna de dun premio, Bueno. polo menos. Digna de Empezaches Cris. a escribir os teus textos, como ti escribes, ostra, empezamos aí a poñernos creativas. Bueno, xa escribiu o ano pasado, teño que... No, a ver, ti Está un sempre pouco, bueno. escribes, pero claro, estou falando deste contexto. Sí, a ver,
para min o da reportaxe de Cris foi algo super especial porque, bueno, líder, capitán a leyenda, o sea, eu que empecé a seguir o equipo en 2017 personal e profesionalmente, Cris é a única que queda dese momento, entón creo que unha xogadora que ademais como traballa sempre en silencio, nunca destaca, Sí. digamos, non é pois Ainhoa Marín que poida destacar máis ou Enar que a ves máis no campo, Milene e tal. Creo que é unha xogadora que destaca menos nese sentido, pero que sempre está aí. E ao final, cando as cousas van mal, todos miramos a Cris a ver por onde pode ir. E creo que era unha homenaxe merecida porque eu ademais vin que non se lle estaba facendo nada en ningún sitio e me indigné. Tin, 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 tin. E ademais diso, por favor, @rcdeportivo, adoro que utilicedes o meu audio celebrando o gol de Cris Contra o Cacereño. contra o Cacereño do ano pasado, donde digo que tiña que ser ela a que marcase ese gol e que era de xusticia divina. Seguide utilizando, pero bueno, se me queredes volver a chamar para retransmitir partidos do femenino, estou Que non libre estaría mal. e negocio, estoy abierta a negociaciones. O sea, aquí Estamos. RCD podes pedir currículum de calquera que mandámolo rapidamente. Eu non é que queira falar do meu libro, pero quero polo menos mencionalo. Fixen unha canción que levaba tempo facendo. Non sei se debería dicir isto públicamente. A canción levaba moito tempo composta. Eu xa compuxera xa no 2019. Pero unha cousa é cando compós unha canción e outra cousa é cando dis la vou a producir e vou a desarrollar, etc. Porque eu quería facelo un pouco da Mando Dépor. Aproveito para dicir aquí que facelo da Mando Dépor non é pedirlle cartos ao Dépor, porque eu non lle quería pedir nada. Eu quería producila eu. E en todo caso, xa que eu facía unha canción dedicada ao Dépor feminino, pois que o Dépor acollese para animar ao equipo, que é o propósito. O sea, non quería nin protagonismo, nin pasta, nin nada. Non puido ser, porque primeiro meteuse a pandemia, despois a xente que siga o Dépor sabe que no Dépor houve 1.400.000 cambios, e ainda o sigue habendo. Mañá haberá outro cambio, pasado mañá outro, sempre hai cambios. Entón non puido ser de primeiras, de segundas tampouco podía ser. Eu que tiña claro este ano que me metían a producila é sí ou sí vou na publicar antes do ascenso. Eu lembro de, eu que vivo no meu mundo de empanada, non era moi consciente do calendario. Estou preguntándolle todo o rato a Sara Souto de, pero cantos partidos quedan a ela? A temporada xa acaba en abril. Eu, en abril non me dá tempo a acabar a canción para abril. E eu apureina, incluso hai cousas que igual as fixen un pouco a prisas, que se tivera máis tempo igual maduraría un pouco máis, pero porque eu quería soltar a canción xa. Entón, eu sabía que con el Dépor ou sin el Dépor, isto sale. Saliu, que me fastidia a mí? Non sei que non caiu en saco roto, pero igual, se eu a fago para animar as xogadoras e non lle chega as xogadoras, me quedo como a mitad del camino, sabes? Tiene tu canción una segunda oportunidad ahora en Liga F, a ver si el Depor se pone las pilas en ese Dépor, sentido. ponte las pilas. Y le da bombo. Ponte las pilas. Dépor, ponte las pilas. Ponte las pilas. Dépor, ponte las pilas. Pero sí que fago aquí un chamamento, por se algunha xogadora nos está escoitando. A canción está aí, vale. Pero algo que a mí me molaría, que se tivera tempo e apoio do Dépor quería facer, era propoñerlle ás xogadoras se algunha ten algún tipo de eje especial que lle mole cantar, como por exemplo Sara, que é adestradora, pero ademais é unha excelente cantante. Pensei que ibas a dicir Sergio Ramos. Bueno, o día do ascenso algunha fixo méritos, aproveito aquí para decir Carlota Felicidades pola renovación. cando souben que eras ti a impulsora e artífice do xa la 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 O Depor Fem. xa la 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 la. Vale, pois cando souben, por medio de Sara Gallego e sus entrevistas tal, dixen eu, pois co éxito que tivo esta canción ao inicio de tempada, voulle facer un disco de oro, voulle facer e ahora que sabemos de túa renovación, xa me poño en plan pinta e coloreo para prepararche o disco de oro, cousas que estou prometendo. Despois, Carlota,
Aquí algunhas cantas colleron o micro, molalles cantar. Entón eu dicía, joa, molaba que gravar con elas uns coros ou así. Sabes? Entón, eu lanzo a tal, porque a canción está a tempo de facer un remake. Será por remakes, sabes? Está a tempo. En directo está tendo moi boa acollida, de verdade, en serio. Entón, vos, eu lanzo aquí a Eu tal. solo quero dicir que cando escribín un artigo sobre esa canción ilustreino coa foto da T3 donde salía a bandeira original de Sentímolo no corazón e a miña cara en un papel dibuixado. É que esa é o... No, é que fixeches aí unha movida super completa e moi guai. E os meus dereitos de autor, onde están? Que dereitos? Cales, os do dibujo. Sí. Pensando, a ver se ahora me van reclamar a letra da canción. Era o que me faltaba. Bueno, non me rates. Que pena, podías vir facer os coros, ves, se puidera ter planificado todo tal, o rollo ese que se sacou un Que pouco... dixeses dun remix? Mira, se o Depor nos Que? fai algo de caso, se non é o Depor, se o Depor lle deixa as xogadoras vir gravar, Ou as xogadoras- celtas? É verdad, Depor, se non, Ojo. cambio de camiseta, non pasa nada, Sara García FT Eva Dios. Eu pagaría por ese remix. sí. Eva, estades todas convidadas. Entón, se o Depor non lle interesa que eu non pido cartos, estou invitando a unha actividade lúdica, sabes? Se a vos interesa, nós pedimos permiso ao Depor para que vos deixe, e vamos aquí a un estudio en Coruña maravilloso, ao que vou deito ir. No que está moi fresco. Non é aquí, Isto é un local, estamos aquí por riba, estamos out of context. Imos a un sitio maravilloso e gravamos ali uns coros maravillosos. Porque nós, entre outras cousas, somos as raíñas do marketing, sentímolo no corazón, nace aquí un podcast, un hashtag maravilloso, eu teño a sensación de que non nos fan caso e ao mesmo tempo fannos moito caso porque Fan caso nos pero copian que as queren. cousas. Como non nos fan caso? Se a campaña de marketing do femenino deste ano foi sacada Fixémola da nós. T3. E que era que Llevamos vendía toda la outro día? temporada, Pulseras de Sentímolo no Exacto. Pulseras de sentimos no corazón. intentando A ver, descubrir quién es el topo eu, en la teoría. eu quero decir Sara Gallego. abertamente o de porque aceptamos, porque xa non nos queda máis remedio que nos roubedes, pero un regaliño, unha camisetiña, unha pulsera, Un responder a un mail. No, yo creo unha que invitación a un para mí al entreno. menos, yo veo que una cosa es aprovecharse del lema, que el Depor Abanca no tenía lema esta temporada, hasta que se sube la foto en San Valentín con la bandera y demás. O sea, realmente empieza cuando se puso la bandera allí en Abegondo. Pero una cosa es aprovecharse en redes sociales, que ya me parece que te estás ahorrando un trabajo, y otra, comercializar el lema. Porque hay una serie de camisetas del ascenso con el lema aquí en primer plano e pulseras. y pulseras que nosotros ni recibimos nada ni tampoco nos ofrecieron una. Y Que hubieran gracias. quedado de Que maravilla. É dicir, isto non nos tedes que dar nada, pero non sei, Pero quedaría ben. un gracias, un hola, aínda por riba que che poñemos, eu que sei, unha canción, un abrazo, un cariño encima da mesa, pois un gracias, maja, non sei, Majas Fútbol Club. eu que sei, un Algo. saludar sempre, esas cousas. Pero Perdonamos. se me queda algo no tinteiro tal, pero agora gustaríame ir aquí a unha pequena ronda de confesións das cales xa foron salindo cousas, por exemplo, a aposta do cachopo. Outra ronda de confesións, colección de stickers. Temos unha colección de stickers no T3 que xa lle gustaría a plantilla Bueno, do Raquel Depor. García veunos. Perdona, eres del Club Carrefour. Enar, eu por ti Págame do eu Club por ti, Carrefour. págame do Club. Puede ser que Enar y Raquel protagonicen la mayoría. Enar, Raquel y Ainhoa protagonicen la mayoría de nuestros stickers. Sí, Sí. dos máis usados polo menos. Sí, É que... E Eva Dios. Sí. también. É que eu, cada vez que o Depor sube fotos de entreno, de partido, así, eu vou a ver as fotos especificamente para ver si podo sacar algún sticker de esas fotos. Sí somos. Bueno, Raquel, por lo menos Raquel las vio y le dio el visto bueno. Sí. Ás A los veces stickers. é que non hai conversación, hai Stickers. intercambio de stickers e aí xa hai unha conversación moi intensa. A ver, o Depor non ten ningunha dúbida porque, jova, ao final a xente que traballa en marketing e así creo que teñen moita intuición e saben perfecta, o sea, notase moito que saben como se move a movida e tal, e saben perfectamente pois que pasa no Mask tamén que
que saben que estamos aí, que estamos pendientes, entón saben que calqueira cousa ou casi calqueira cousa é contido para o aficionado. Entón, cando Home, saliu cando a foi- oferta do Carrefour, cero dudas, en arte queremos. Es que de ahí no solo tenemos sticker, tenemos hasta un GIF. GIF. Es que te queremos, Enar. Tamén, xa confesamos o do cachopo. Outra confesión, o pandeiro brasileiro. Tú dirás, é cousa túa iso. A ver, é que eu Esta digo tía está falando sempre en plural. Porque somos un grupo. Sí. Perdona, foi Somos falar uno. a que di, por que falades en plural? Claro, porque cando se refiere a cousas miñas, quitas máis. O sea, cando é as nosas ideas, cando foran as miñas ideas. Ahora, o teu pandeiro é o noso pandeiro. No, porque isto forma parte da T3, o sea, outra cousa é comer que eu é que me poñeu a aprendelo. Porque ainda esta semana estive facendo xestións, ahora só me falta mercar o pandeiro en sí. Aproveito aquí para dicir, se alguén vende un pandeiro brasileiro a un módico prezo, De DM. 3 euros. DM. No, porque mirade, a miña percusionista de confianza que se chama Aylan Kendelman, un saúdo, nesta canción ademais gravamos un pandeiro brasileiro porque ten unha parte así brasileiriña. Eu dixen, como mola o pandeiro, eu obsesiono máis veces co instrumentos, entón como mola o pandeiro, tal, non sei canto. Eu tive un par de rebatos ao final de tempada porque é cando non poso filtro. Non poso filtro e tes un arrebato. Que é filtro? Yo soy el filtro de este grupo. É verdad, Sara é o filtro. Sara é a de- Souto, queremos vamos decir, poñer- Sara Souto. Sí, Sara Souto. Sara La Souto parte é o práctica de este grupo. Porque Alba, que ti tamén eres unha persona bastante filtrada, pero ti deixas nos desmal. Sí, porque yo agradezco el contenido. O Ven. sea, a mí ver Algo desde observa. fuera ciertas escenas a mí me compensa. En Bilbao regaron ao público cando estábamos esperando para enterar. Entón estábamos todas molladas e Alba grabando non sei que. Eu de repente vexo que está grabando e que eu me metín sin querer no medio, empecé a facer show eu. Las caras, Juan, grábales las caras. Hay que decir, antes se nos pasó, pero hablando de caras, porque debía ser un poema, que llegamos a ese partido y durante unos segundos quizás no entrábamos. Porque Es nos verdad, dijeron es que verdad. a lo mejor no se podía pasar. Después de habernos comido sobre todo Sara, que fue la que conducía, Sara Souto, 6 horas de viaje, y no estaba claro que pudiera entrar la gente. Entonces, en ese momento las caras que no las grabé también debieron de ser... Yo Es que creo, esos yo creo caras que sí nos, que eran nos niños de grabar. dijeron eso cuando preguntamos nosotras y después miraron un poquito más allá y vieron otras 20 personas con las camisetas del Depor y dijeron, igual no nos compensa la guerra. Porque Sí. yo quiero ya, que no lo mencionamos antes con la escalada de esta última temporada, quiero aprovechar para pedir perdón y saludar a los cuerpos de seguridad de Abegondo de cara al año que viene, ¿vale? Non vos asuste. No, a ver, somos personas... Pacíficas e non nos gusta Pacíficas. gritar. Menos mal que eu entro acreditada. Nada, mucho ruido y poco más. Sí. No tenemos peligro. A verdade Algún é que... globo puede escapar volando al Sí, campo pero- puntualmente, pero no... Cero peligro. A verdade é que eu creo que ao final tamén somos un grupo de persoas que nos xuntamos para animar, pero que temos claro que non queremos facer ningún mal, porque ao final hai outros grupos que, joder, que sí que falta con respeto. Que vas a decir, non fixemos mal a nadie, a nadie. Non lle facemos mal a nadie. Iba a dicir que, ademais, a túa filosofía sempre é a de Non molestar. non molestar a Hasta o nadie. punto, Alto, hasta o alto. punto, bueno, é que te pasas de non molestar, porque Sí. non lle fixen mal a ninguén, Vale, o pero sea. vou decir, é que se nos olvidou algo importantísimo, que era o día do ascenso en Riazor, xa era emoción do momento, e de repente pareceu un soño meu. Baixo por esas escaleiras, Teresa Velleira. Ai, é verdad. Salimos as Siéntase. historias de Teresa Velleira. La propulsora de la T3 E allí en séntase Riazor. diante nosa. É que había, o sea, a ver, en Riazor hai moitos sitios para sentarse. Había 14.000 personas, ademais. Pero moitísimos sitios para sentarse. Pois ten que salir esta muller e sentarse xusto diante miña. É que se alguén me estaba despertando en ese momento, eu non me creería. E nós, falando de non molestar, empezamos, non me acordo da canción exacta, pero era rollo Volve o Depor. Teresa, volve o Depor. Volve E o Tere rollo Depor. de, madre mía, onde me fun No, sentar. pero si Nah, mirou muy hacia bien. atrás, No, ela estaba en plan, Sí. jeje, que puto loca. Era broma, Real Madrid. Unos días non después sonrieu. anuncia la renovación por el Madrid, solo digo eso. Bueno, O sea, bueno, nos salió- pero nos salió- eso nos salió un poco regular. É unha serie de catastróficas desdichas que suceden porque Porque iba, era- iba a completar a frase dunha cosa que acabo de facer autocensura.
No, que mira. sucede porque el Porque universo. está esperando a terceira vez que lle cantemos. E É foi a verdad. primeira. Aí tenes que A dar terceira dúas. oferta. É verdad. Pero este ano imos cadrar con ela, ida e volta, cantamos na ida e na volta. Eso E está. tamén en un partido de pretemporada, creo. Ai, é verdad. Sí. Ai, é verdad. Ai, é verdad. Que Solo hai que xogamos ir. contra o Madrid en 11 de setembro. Ribeiro. Uf, que lonse, que lonse. No como Bilbao. Bilbao queda ao lado. O caso, espera, que ibas dicir? Nada. Pensaba que ibas dicir algo. Eu tive un par de idas de olla, que eu son moi loca, porque así moi artista, pero tamén son moi comedida porque son profesional. Pero eu vou aos partidos como Siareira, non vou de representante de Eu nada. tamén. Vou os partidos como Entón, se eira non como desta. Que eu digo, a ver, obviamente teñome que comportar pola vida, pero tamén gústame a miña vida personal disfrutar como unha persona e non estar pendiente de ai, que dirán ou que non sei que, mentres non estea cometendo ningún delito, todo bien. Entón en Bilbao, puxeme tan contenta, foiseme tantísimo a pinza, que, a ver, baixamos todas, unha das cousas que lle dixemos as xogadoras é se podíamos sacar unha foto ca bandeira do AT3, Sí. e ao final Gracias, acabamos Raquel García. toda a afición do Dépor no campo ca xogadora saltando, o sea, que foi Cuya moi foto bonito. non temos a día de hoxe. Non temos, non sei se hai algo por aí, se hai Alguna un hai. así de Alguna lonxe. hai, no, alguna hai. Lonxe, hai, moi no, lonxe, moi lonxe. Sí, que están todas mirando pa un lado e nós nos enteramos, estamos mirando pa frente. En fin, esas cosas de señoras. O caso é que sí, que tal, eu, entón, faleille por primeira vez a Milene Cabral, que anda por riba, marcou o gol, e eu dixenlle, vouche facer unha canción. E a tipa debo de pensar, esta zumbada aquí, de onde saiu? Pero eu falo, o sea, a xente, claro, a xente que non me coñece dirá, está mal da cabeza, pero a xente que me E coñece... a xente que te conoce tamén También, decimos también lo mismo. Dixo xa pota a cazuela. Entón, cando eu digo algo así é porque falo en serio. Entón, isto vai suceder. Xa teño un boceto. Que sepades, filtración exclusiva aquí no Spoiler. Canto Conto na T3, que xa fixen unha primeira unidade de clase particular, porque, a ver, unha cousa é que eu controle portugués de Portugal e e outra cousa é se eu quero escribir unha canción en portugués do Brasil e quero pronunciar como portugués do Brasil e que teña sentido, xa fixen unha Milene, xa fixen unha primeira clase. Isto é un proceso creativo. Esta canción vai suceder. Isto vai pasar. Vale, no meu novo disco. Está dependendo. O nome xa o dis ben. A cuestión é como se pronuncia ese nombre. Milene, Milene. Vamos a abrir ese menú. Ronda de confesións. Como se pronuncia ese no nombre? Brasil é como Mileni, non? Unha cousa así, non? Eu non Tú vou abrir sabrás? ese menú. Consultamos fuentes, pero bueno. Eu non vou dicir nada, eu non vou non fago declaracións. Siguiente pregunta. Siguiente pregunta. Entón, Hay una jugadora del Depor, no sé si fue Raquel o quién, que la llamó un momento y le dijo tipo Mile y dije yo, es lo mejor. é que é o mellor. A ver, eu non son experta en portugués do Brasil, por iso, se quero escribir algo en portugués do Brasil, me vou a unas clasecillas particulares. Eu son Lusa, de Lusitania. E tamén ilusa. Tío, é unha artista esta, Podíamos facer un dúo, pero de rap, e que vai as tías completando as frases. Eu si ti empezas a frase, acaba. Entre artista y poca vergüenza. No, pero que faríamos unha boa parella artística nos chiringuitos de toda a Arousa Lo en verán. vimos en el karaoke, sí. Sí. Ostras, É que- fomos a un karaoke. Xa facedes, non vos fai falta cantar. Xa sodes Non unha... falta cobrar entradas, Xa sodes sabes? unha gran... No, faltanos cobrar as demais por ter que convivir con isto día a día. É verdad, é verdad. Pero mira, vos podedes poñernos a nós encima dun escenario e vos ir pasando a gorra. Vos mirades o monetario e nós deixámonos levar. O caso é que eu, por si fora pouca ida de olla, eu fixen a aposta de que si... fixen a aposta no momento, o sea, por que eu teño estes delices e non hai algo na miña mente que me frene? Sabes? Porque eu comprei, dixenlle a Milene que ademais iba a comprar a súa camiseta, merqueina, e cando ascendimos, eu dixenlle se renovas, eu comprométome a mercar un pandeiro brasileiro, aprendelo a tocar e leválo a Begondo, que esta é a parte que digo eu, en que momento... Porque a mí esto dame vergonza. Estoy 100% convencida que ese fue el único motivo por el que renovó. Sí, seguro. No tengo pruebas, pero Seguro. tampoco dudas. Quiero enviar otro saludo a los de Prosegur. No, pero a ver, eu pregunto así ao aire.
instrumentos de animación pódense levar. Se non sempre podes tocar por fora da valla. No. A Begondo tampouco é... Siempre es el plan B de la teoría de Sí, De tres. momento sirve- busco pandeiro e despois clases. E Si despois... che sirve, eu entrei con bombos. En Abegondo. Cando le vin a rapazas que tiñamos unha aposta de que a que máis animara era capitán ao día seguinte. E hai que pedir permiso previo ou entras ali e dis trae Eu un cheguei bombo. ali con 60 rapazas e 2 bombos e non Encántame me fixeron porque nada. o tapón daba jaquito, pero o bombo se yo Sí. tiras a cabeza. Exactamente, foi Bueno, pois, no, eu digo unha cousa, se algunha vez o fago é como así eu lle prometer algo a un santo, sabes, para cumplir a miña promesa, pero digo de verdade, dá igual o payase e o acostumbrada que poida estar a subirme a un escenario que tamén teño un mínimo de vergonza, e isto dame vergonza, o sea, se o fago é porque son de palabra eu vou cumplir. O de facerlle unha canción non me dá vergonza ninguna porque xa a teño medio feita, Ademais, pero do non- pandeiro sí que me dá vergonza. Ademais non che debería dar vergonza porque xa cantaste xuntas o día da celebración do ascenso, unha desde o escenario e outra desde abaixo, así que... así que... Bueno, mira, mira, Milene, se estás escoitando isto e queres colaborar no próximo disco, avisa antes de que pasemos por estudio. Toma Dito o nota. cal, vale, vou só aquí, porque temos que ir despedindo. Bueno, vamos ben de tempo. Si vamos ben de tempo, vos fiadevos de min que vamos ben de tempo. Quero abrir un melón, pasamos da risa, ahora que ti me empezas a vacilar, pois eu vou soltar unha bomba así na cara. Boom! Viudas de Inés Altamira e Iris Arnaiz. Eres mala, Muy mala. E ahora Muy soy mala, muy mala. Ademais aquí estamos compartindo micro Alba e yo, que eu creo que somos as viudas máximas de Iris Pero Arnaiz. antes de que vos emitades os vosos sentimentos como viudas, tu minuto de pésame. Yo tengo que decir una cosa. Cuando se acabó la liga dijimos, bueno, para hacer ameno el verano vamos a hacer una porra de renovaciones, a ver quién gana. Y llegó Inés y voló por los aires la porra en mayo. E casi vuela por los aires la T3. É que ese día eu creo que todas nos quedamos como si nos dixeran así un... Bueno, En é shock. que levamos un En disgusto. shock. Es que yo creo Un que es algo que disgusto, Inés, nadie, un disgusto. nadie podía contar con Es eso. que creo que se había anunciado 1 o 2 salidas más en esos días y sí que alguna era esperada o las que vinieron los días siguientes, pero justamente esa nadie la había venido. O sea, sabíamos clarísimo que iba a seguir porque era titularísima y bueno, y parecía que quería seguir el Depor y que el Depor contaba con ella y de repente te encuentras la despedida. Por cierto, despedida de las jugadoras porque el Depor no despide a las jugadoras en su cuenta, entonces las ves Muy triste, en muy su cuenta triste. personal y Muy mal. shock. de Aquí, todas. antes de seguir con esto, dicía unha cousa. Si alguén do Depor escoita isto, non un ai, un cariño, un hasta luego, Gracias por todo. Ainda que un seco adiós e gracias, menganita, citanita, chutanita. Como lle fan aos do masculino, por exemplo. Por ejemplo. Por exemplo, é que eu por eso digo, Por e ejemplo. abro aquí o melón, que é a última vez xa que insisto, quero que fagamos unhas redes da T3, ainda que sexa só para decir adiós, gracias, enhorabuena, bienvenida. Outra idea moi boa que temos é que vamos retratar a todas as xogadoras por Hoy tenéis Sara falando en García. plural. Que porca eres. Aquí la maestra de la pintura, Sara García, vai facer un retrato personalizado De cada un de vos. que xa podes necesitamos pechar a plantilla o 1 de agosto para que nos Para que dea me dé tempo. tempo. Aquí solo pedir ás xogadoras que se a final de temporada queréis os vosos retratos firmados por Por mí, módicos 500 euros. eu cambio volo por a camiseta. Ostras, chámalle parva. Aquí hay que tener una cuenta conjunta, un presupuesto, porque mucho pandeiro, pero nadie le compra unos bolis o un algo a la niña. O pandeiro costa cartos. No, Pero pero le vamos a coger eso, os mejores. Que Depor, si vos non decides adeus, xa nos encargaremos nós a afección. No, ahora digo de verdad, a min como persoa, por un lado aficionada, pero por outro, Humana. tío, humana é tío que marketing estas cousas, que vos costa coller unha foto e decir chao, ainda que sexa chao solo, Es que- decir adiós e gracias, non digo que escribas un texto destes emotivos que escribe Sara Gallego, Premio Nobel de la Literatura. Algún teño escrito das despedidas, pero como xa non teño onde publicalos. No, pero ahora cando imos montar as redes da T3, esperar que nos patrocine Feiraco, porque vai suceder, Bueno, Feiraco, Leima, Estamos abiertas a todo. non nos cerremos. O chino de Ribeira. mira, Eso. tema patrocinios podedes escribir a alba@t3.com
para todo lo demás. No, entón, o tema é eso moi feo. A min gústame, o sea, non o digo en plan tal, pero digo, Depor, eu como aficionada, que estou esperando por renovar o carné, por estas cosas digo, que non renovamos, sabes? Es que es muy triste Me parece feo, el tenerse que enterar por las redes sociales de jugadoras. De hecho, yo tuve casos de gente que me escribió diciendo que, claro, que como X jugadora solo tenía cuenta en Instagram y esa persona no, que se enteró de que se iba gracias a una publicación nuestra. É que xa é algo Es muy informativo, triste. xa é rollo de, aínda que acabes a mal, non sei, pode haber mil motivos, pero incluso as mellores parellas destas famosas fan como sabes, comunicados e cousas. Entón, é un rollo informativo que hai xente que é verdad que moitas veces vai a buscar as redes de referencia para enterarse de si din algo de si algunha xogadora sigue, por exemplo, Sara de Ben anunciou despedida, non? Sí. Siempre en hoxe, nuestros corazones, Sara. sempre, Siempre. Sara, te queremos. Ponteareas. Pero o Depor felicita outro día, entón unha persona que non siga as redes de Sara, El otro día, hoy. bueno, que non sei en que día vivo, da igual. O tema é, te imagina que non sigues a Sara Feliz cumpleaños. e dis, o Depor felicita, por tanto sigue no Depor. Sí, porque además puso O sea, felicidades a nuestra 21. É que rollo de, claro. hola, pero igual estaba programado. É que eu creo que teñen os tweets programados de todos os cumpleanos de todas as xogadoras. Pero bueno, es que nadie al mando, quiero decir. A ver, Claro. está en un Naida proceso volante. de cambiar todo o equipo de Están de comunicación. vacacións. Pero a mí me parece unha cuestión de respeto. Quero Sí. dicir, Sí, é un unha mínimo. persona que está traballando e representándote, ademais. O sea, traballando para ti e representándote. Non fai falta eso, escribir 8.000 caracteres de despedida. É poñer pero unha foto e decir adiós igual e que gracias. fan co masculino, adiós, gracias e moita sorte, pois ya está, nadie necesita nada máis. Parece Fin. unha cuestión de respeto e de sentido común. Respeto e informativa, insisto, porque hai xente que non se entera. A mí me Entón, parece, es eso, me parece uno de los comunicados básicos que tienes que hacer. Igual que anuncias fichajes, renovaciones y no sé, y cuando empieza un partido, tienes que decir a la gente quién se va, quién no va a formar parte de la plantilla, quién por el motivo que sea es traspasado o no renueva. O sea, me parece el mismo contenido básico que lo demás. Y te enteras por las redes sociales de las jugadoras, si tienen redes sociales, si las sigues, etcétera. Si no, pues a día de hoy la mayoría pensaría que Inés Altamira, por ejemplo, que era importantísima en el equipo, sigue. ¿Por qué Sí. vas a creer que eu no digo, va a che, que seguir? hai xente que se va a enterar no partido 3. Cando chega de Begondo, diga, onde está Inés? En la, Por que en non la primera está? convocatoria. Sí, Esta porque porque vai no pasar, está. o sea, non, é dicir, nin todo o mundo sigue o equipo con tanta intensidade, sabes? Pero, viudas de Iris Arnaiz. Iris, querémoste. Un saludo. Non teño nada que dicir, porque si digo me van a cerrar la cuenta deportivista. Entonces, Iris, moita sorte no Sevilla, non che queda tan ben o rojo e o blanco como o blanco e o azul, pero te esperamos en Abegondo Cunha pancarta. con unha pancarta e con muchas mucho ganas de amor. verte. La Así T3 que, está contigo. a ver si a terceira vai a vencida e volve ao Deportivo algunha vez. Yo solo puedo decir que si tienes una jugadora que quiere volver al Depor, que tiene tatuada la Torre de Hércules, que hace lo posible por volver al Depor y para mi gusto tiene nivel para estar en este equipo, habiendo ascendido tú de segunda división, yo por lo menos no pondría trabas. Intentaría encontrar un camino para cerrar a esa jugadora, porque no te va a sobrar y porque siempre encuentras manera de juntar a las buenas y para mantenerte en primera división, intentar hacer un proyecto, bueno, por lo que vendieron desde el propio Depor, pues para poder asentarse en dicha categoría, creo que te hacen falta jugadoras con la experiencia y con el nivel de Iris. Si, como digo, mostró interés por volver, si hubiera dependido de mí, que evidentemente no, haría porque vistiera de blanqueazul de nuevo. Ojalá se dé algún día. Doble pivote é posible. Ademais, na homenaxe de Cris dos 200 partidos, Iris no audio que mandou para colaborar dixo que esperaba volver a xogar con Cris algún día antes de que se retirasen as dúas en primeira. Entonces, @deportivo, regálanos ese último baile Martínez Arnaiz. Gracias. Eu iba a contestar cando, pero mellor calo. Pero aproveito aquí para decir simplemente señores que dicen cosas, non? Entón, señores que dicen cosas como, por exemplo, que unha persoa como Iris non podería xogar cunha persoa como Enar. Aquí, as expertas en fútbol, como se di en portugués, mandar unha boca, que é facer calar a alguén así, mandade unha boca aquí, vos que sabedes Xa de... xogaron, xa xogaron. Xa xogaron, punto número 1, e punto número 2, as boas poden xogar xuntas sempre. Entón, xa está, nada máis. Señores que dicen cosas, ha patrocinado este espacio. E dito cal, porque temos que xa que pechar,
pero eu vou pechar cunha última pregunta, que é como vemos o panorama de cara á próxima tempada? En xeral, a ver, non imos profundizar, pero así, cousas xerais. Eu só vou dicir que vai a ser a terceira temporada en primeira división. Así que Sigue a teoría do 3. A tope. Sigue a teoría do 3. Sí, no, digo que sigue. Ai, o sea, sigue tendo vixencia. Anuncio, a teoría de 3 está renovada. A ver, entón, daqui tamén era ben, é que, é dicir, eu obviamente no canto conto non me podo poñer así, porque ademais isto é un tema moi concreto, é dicir, non é un podcast meramente cultural, eu fago lo do que me dé a gana, probablemente próximamente entrevista a unha persona experta en espárragos para falar profundamente do cultivo de espárragos, porque é un tema como outro calquera. Pero, quero dicir, falo do que me dá a gana, o fútbol forma parte de tal, pero sí que molaba, eu lanzo aquí unha tal para que o público nos dé a feedback, que montar o Twitch da T3 pal pre, pal post ou cando se poida, esa impresión. Non fai Porque falta. ¿Por qué miras para mí? Uf, Pregunto, porque Porque esa se Pregunto, presenta unha presidenta. xira internacional. Eres a presidenta. Pero non fai falta que sea un Twitch, pode ser un podcast tamén, un No, día pero a semana. todo, sí, tamén. Análisis T3. Sí, e eu ya vexo, está. sí, Eu deixo aí. sí. Yo no sé por qué acabáis todas las frases mirando para mí. Porque Insisto. eres a presidenta. é que ti eres a coherente. Mira, antes dixemos, eu dixen que a veces que se me iba a pinza é que porque non me viña un pouco de cordura. Porque miramos para ti, porque eres a representación da cordura. Entón é para ver, se o ves con vos ollos, decimos, hai cordura aquí nesta idea. Se pos cara extraña, decimos, cuidado, línea roja, igual... Sara tuvo un momento ahí de lucidez marcando un límite cuando se dijo de hacer previa y dijo, no voy a mirar a nadie, pero personas que llegan cuando el partido ya ha avanzado ligeramente. Menos mal que nese momento eu estaba xestionando outras cousas na miña cabeza, pero vouche contestar cunha frase dunha persona importante do meu pueblo, que se chama Fran Cañotas. Pensei que ibas a Que dicir tamén, persona Fran importante, Cañotas, Eva Dios. tedes podcast con Fran Cañotas en Canto Conto, episodio número 3, creo. 3! Grande Fran. Cañotas! Lo, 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 lo. É que Fran Cañotas Cañotas. moi ligado tamén ao mundo do fútbol, ainda que agora está noutras cousas, tal. Vouche contestar, atención, vale? A vida é dura, como o cañoto da verdura. E hai veces de por yo te quiero que eu viñen despois de ter un concerto o día anterior e de deitar máis tantas, eu con ollo aberto outro pechado chegando a Begondo 15 minutos tarde, pero aí estaba yo. E Sara Souto e Sara García chegou a entrenar despois de 400 horas de viaxe. Pero a ver, hai alguén que coñezas na historia da humanidade que teña máis enerxía e resistencia que esta muller? Porque eu non. Yo tengo que decir a favor de MJ que un día que le escribí y le puse, a ver, ¿vas a venir al partido o qué? Me dijo, estoy llegando. Total, voy a llegar para ver el gol. Se sentó en el minuto 15 y literalmente marcamos en el 16. Lo tengo que decir a su favor. Hai unha premisa que en Abegondo non se marca ata que eu non chego. Sí, sí, sí. E ata agora Pois mira, cumpliuse. cando cheguemos contra o Barça este ano non veñas, a ver se quedamos 0-0. Claro, vale, xa o pillo, porque poden marcar... No, pero neste caso o Dépor, sabes? O Dépor, de momento, non marcou, porque eu teño un convenio ca xogadoras, un convenio que nadie sabe, nin o Dépor, estaba aí firmado que é... Sabedes o das apuestas cando hai chanchullos? Pois comigo hai un chanchullo que elas miran pa grada. Se eu estou, é que xa poden marcar. Se non estou, non marca nadie. E cando a mí me vaya ben, e Spotify me pague moitos millos, vai estar todos os títulos das miñas cancións nas Como notas de Barça, Abegondo. como Barça, que a camiseta do Depor como MJ. Acuérdate de los orígenes, ¿eh? Eso. Que orígenes? De esto. Pero nós imos ser as presidentas. La para T3, la que- T3 Que puede nos haber des barajado o cartos. no No, poner a una mí lona. el nombre del cargo me da igual. A mí tamén, a mí me importa o billete. Ostras, Lo que quieras. no, pero sí, mira, na música sempre fai falta todo o que vos facedes, todos os vosos roles fan falta. No caso de Sara adestradora, pues de corista, Como corista? No, pero Directora sí, creativa. pero eu directora uso- creativa. Faiche unhas portadas que sí, flipas. E tamén pa adestrar a primeira hora da mañá, porque non... Claro, eu levanto máis 7:30. No, a 7:30 estou no gimnasio. A 6:30. Levanto máis 6:30 e estou pensando. Desde as 6:30 e estou pensando. É que de verdade, é que esta mente non pode parar de crear. Entón, nada, temos que ir pechando, temos que dar xa o tal,
a tempada que ven, e xa na pretempada a T3 se nota, se siente, la T3 está presente, con máis cousas, con máis pancartas, con máis ganas de animar. Que dicir? Eu creo que deberíamos pechar este podcast cantando o himno de Galicia. No, así é como A se capela. empezan os partidos. Pero despois deste podcast ven a Liga. Esa é outra, que si por esta mente creativa o deixamos tamén, si isto escoita os speakers do Depor, decir que aquí hai unha personita que lle encantaría que cando as personas saltan ao campo quere cantar o himno de Galicia, caman no peito, despois xa hai outro repertorio, posible playlist para os descansos, e eu digo de rematar co verdadeiro himno oficial da T3. Sí. Sí, por favor. A ver si sabedes cal é. Por eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas, con 1000 rosas para mí. Porque ya sabes que me encantan esas cosas que me importan si es muy tonto, soy así. Bueno, un aplauso. Bueno, moitas grazas. A ti, e forza de porque din os de A Ribeira. ti, forza de por. Forza. Bueno, xente, se vos gustou, se queredes máis, non dubidedes en dicilo moito, berralo moito para que a T3 teña o seu propio podcast. Vémonos no próximo episodio. Grazas. Chao, chao. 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 Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.